Bos días. Como lle chaman a este sitio? Home, a este sitio en concreto non lle chaman de ninguna maneira, pero pertence a Vila de Portozás. É fantástico. Sí, verdade. Moita tranquilidade e intimidade tamén. É xusto o que necesito. Convencíchesme, rapaz. Quedo. Perdón, como di? Quedo a vivir aquí. Imos ser veciños. A roupa vaime facer sombra sobre a caravana. Non mires o debuxo que aínda non rematei. Fonso! Pero mira que fixo o tarado ese, Co traballo que me custou facelo, mira como dixo. Home, Carlos, peor sería que nos levásenos por diante. Pero mira, fixo a súa broma e liscou. Pero vai morir, vai morir. Carlos! Afonso, podemos falar un momentiño, sí? Sí, claro. A súa ardo. Falando claro, estou farto. Non quero que viva cerca de nós. Se fixen algo que che parecera mal, pídoche desculpas. Hai unha chea de sitios onde instalarse. Ou marcha vostede ou marcho eu, pero non o quero ao meu lado, vale? Que pasa, Afonso? Este home está lle dando un infarto. Chamado unha ambulancia. No peto! Oh, é a carpeta de Afonso. Vou mirar que tal vai. Non debes abril, Xa está feito. Ademais, neste caso non é malo fisgar. Eche cultura. Mima, vaya sorpresa. Que pasa? É Carlos, en bolas. Ai, a ver. Ti non podes mirar que és unha muller casada. É cultura, non distinto. Xa fai todo en pelotas. Aquí está tendendo a roupa. Hola, rapaces. Pero que carallo é isto? Vete tranquila, lembra que está moi enfermo. Que? Afonso, que é isto? É un debuxo dos meus pés. Falábamos da desfeita esta. Non teño nin idea. Así que non sabes, Pois non. Cando debuxo concéntrome moitísimo. E xa poden tirar unha bomba que eu nin me dou de conta. Pois sería unha bomba atómica, porque carallo pa desfeita. Rosa, non a contes. Lembra que está moi enfermo do corazón. Pepe, todo está saindo segundo o previsto. Non, aínda mellor. Estes non duran aquí nin un par de días. Moi ben. É o propio Afonso quen provoca todo isto. E non será que lle deches máis confianzas do que debías? Mira, a mí parece moi ben que pases espido para ele se queres, pero despois... Eu? Pois eres pido. Pero que estás dicindo? Tranquilo, Carlos, nós estamos intentando axudarte, Vimos os teus debuxos. Pero isto é... Pero non o podo creer. Xosé Domínguez Pena. Xosé Domínguez Pena. De que me soa a mí? Xosé Domínguez. Hostia! Pepe da Maruca. Agora entendo todo. Son cabaos. Sei o que faz nos cantís, Coñezo ben os teus proxectos. E xa lle podes dicir a Pepe da Maruca que se quere que manda a lesión porque non penso moverme dali. De que estás falando, Carlos? Este home é un sinvergonza. Se sabía que non podías estar tan tolo. Mira, ímonos calmar. Saír fora e falar como a xente civilizada, en voz baixa. Sí, canto che paga Pepe da Maruca, canto! Eu non coñezo ese señor. Que non que? Deixa-o! Estou empezando a sentir mal. Agora comeza a función, non a quen queres enganar. Vai lle dar un ataque, por favor! Carlos, deixa, hostia! Ti sempre estás pensando nos demais menos en mí. E ademais a caravana non é a miña casa, é a túa. É a primeira vez que dixes iso. Non. O que pasa é que ti nunca escuitas. Por canto te bendiches? Para que non me quite a miña casa. Teño unha débeda con el.
máis mentiras de merda. Vou marchar hoxe mesmo, sabes? Queda cea, non? Mañá marchamos os dous. Ben, eu xa estou listo. Perdoa polo que che fixe na horta. Non te preocupes. A mí xa me queda pouco aquí tamén. Pero que dis, rapaz? Esta é a túa terra. Non. Para min o máis importante de Portozas é a Rosa. Se ela non está comigo, eu non pinto nada aquí. Pensa ben. A morte é o único que non ten remedio. Sinto da tua muller. Son cousas da vida. Pero ti non deixes escapar a túa por non baixar un pouco a cabeza. As discusións en 40 anos son inevitables. Ainda así, eu daría o que fose por tela un momentiño así ao meu lado outra vez. E mira que rosmaba. En fin. Ata outra. Gustaríame que quedases con isto. Gracias. Que, meditando? Non. Viña de volverche ao tándem. Podes quedar con el. Eu xa non o preciso. E a Rosa? Non creo que quera volver subir comigo. Discutimos. Nunca choveu que non escampase, home. Sempre hai unha primeira vez para todo. Non sei se és derrotista, Carlos. Ódiame. Non exageres, home. Todas as parellas teñen problemas, non ia de ser unha excepción. Eu nunca lle fixen mal, sempre quixen o mellor para ela, pero agora Rosa non quere que sexamos unha parella. Mira, todo ten amaño, Mira, a min estou con María, non? E o noso sí que non pintaba nada ben. É que non sei que lle dicir. Va, mira, ven comigo ao petróleo. Imos tomar un café. Un paseo e un café nunca lle fixeron mal a ninguén. Caja, nos demos, xa parou outra vez. Va, Jui, bótame unha man. Que é? Esta máquina tenme cheo. Arreo, se é a terceira vez no que vai de mes. Que, Malgacho, ti non saberás de chismes destes, non? Porque pa Mirón podías ir para o circo. Estou moito mellor, home. E de balde?
Os payasos xa somos abondos, Onde vai esa experiencia dun vello mariñeiro? Vello. Eu vello non vexo ningún. Vaya, ese xa está, polo menos, de momento. Vamos a ver se non para antes de encher as caixas, porque senón, o día de pesca malo peixe pa cañeira. Se dijo, Que? Canto crees que aguantará? non sei, non sus. No, contará-che 10, 15, mo moito 20. Segundos. Bos días, corazón. Dormiche ben? Que va, non pejei ollo. O único bo é que a noite quedou ben bonita. Ai, seguro que eso é por darlle tantas voltas á cabeza. Mira, tes que falar con Carlos canto antes, Non. A paciencia ten un límite. A miña acabou onte. Rosa, de cando en vez hai que darlle unha lección aos homes para que aprendan. Isto non é unha lesión. Iso que yo faja, nai. É que xa non podo máis, Belinda. Ai, pero se seguro que che ven pedir perdón moito antes de que o penses. Xa non penso nada. O meu con Carlos rematou e xa tiña que ter rematado moitísimo antes. Rosa, tes que vir, é moi urxente. Morrío. Ai, quen? A máquina do xeo. Suso! Amañámola 3 veces, pero xa non vai. E non quero quiñón cando os barcos queden sin xeo. Veña, vamos. Ah, la sorte que non pase nada, Ai, vais a almorzar. Se os fraguelas non se poñen de acordo no asunto das terras, ímonos meter nun preito interminable. Carme di que súa nai lle prometiu a ela as terras do Monte Castelo. Pero no testamento veñen a nome de seu irmán. Pois que lles cambie o irmán por outras dos mesmos ferrados. Non quero outras. Di que lles deixaron a ela por algo será. É moi complicado. Sí, muller, sí. E non teño ganas de meternos nun preito destes durante anos. Para nada. A xente gustalle moito andar metida en preitos. E xa por cousa de terras xa se sabe. Eu intentarei mediar. A ver se con alguén descoñecido no medio e botándolle un pouco de paciencia. Por descoñecida pasas ben, pero a ver quen pon a paciencia. Muller, pitusa. Non dixo que non a teñas. Pero é que non coñece os Fragela, Serán como todos os irmás, cos seus enfadiños. Eu na facultade erache moi boa coa retórica. Moi ben. Sabes unha cousa? O cura prohibiulles que senten xuntos na igrexa. Así que mira. Iso é polo sobrepeso. Xa sabes como están derroídos os bancos. Eso é por unha discusión que tiveron hai anos. Montaron unha liorta tan grande no medio dun funeral que houbo que parar a misa. E logo tanto berraban. Non berraban, pero un deles saiu cun ollo morado. Arredemo. Bos días. Hola, que tal? Señora Xuísa, Luís Millar, Que a tal? súa muller Carme Fragela. Bos días. E Chente Fragela, seu irmán. Bos días. Vayan pasando ao despacho, sí. Adiante. Non arranca, A ver que faja agora, a ver. É compraseo, non é gasolineira. Ben, xa está todo solucionado. O técnico ven de camiño. O técnico arqueólogo. O técnico arqueólogo é o que ten que vir. A que? Poñer un par de parches e que rebente todo nun jarapal. Esta raza é unha máquina bella, Hoxe non pasou nada porque xa tiñamos xeo a bordo. Pero mañá vamos xeo para o mar en vez de peixe traemos igual. Ninguén vai quedar sen xeo. Isto é un atasco interno e xa ten pasado máis veces. Pasou máis veces, pero hoxe pasou moitas. Ese é o que pasa, que hoxe pasou moitas veces. É unha máquina bella que precisa outro para o Xa, sitio. pero hai que aproveitar o que temos. A máquina non é tan bella. E se falla de cando en vez, pois tamén é normal. E ti estás a Ramón de Mestre. O da Jarrao deberías deixarlo a él, Suso, non hai cartos para marcar outra, non hai. Arreas, e lá onde van os fondos lago? Onde van os cartos? Nunha conta nas queimas lá? O que pasa? O que? Eu non teño ninguna conta, menos con cartos que non son meus, Así que olliño. Vale, desculpa. Calado, seguro que queda algo. Os cartos da confraría están para cubrir estas cousas. Estas cousas e moitas máis que vos non sabedes, así que, ala. É que isto non é foder parece. Que non hai con quen falar, non hai con quen falar. Hola. Hola. Ponme un cafeño aí, anda. Hoxe debe ser o día dos desgustos, porque traedes unhas caras que vaya. Rosa está arriba. Non marchou. É que tiveron problemas no porto, eso soube buscala, pero hai pouco, Xa. É que tiña que falar con ela, pero se está tan ocupada, pois non será o mellor momento, non? Home, hoxe non tiña moi boa cara, Xa. O mellor será deixar pasar un pouco de tempo para que as cousas volvan ao seu. Deso nada, estas cousas mellor resolvelas canto antes. E as mulleres non nos gusta que nos fagan esperar, Carlos.
Xa, pero se ela anda tan ocupada estará agoniada, eu que sei. Se cadra ainda fago peor. Ademais, ti tamén esperaches un tempo, non? Antes de falar con María. Pero é diferente, María necesitaba reflexionar. O tempo pode xogar a favor ou en contra. No teu caso, xoga claramente en contra. Mira, Carlos, a min, se Celso, non me ven buscar despois dunha bronca dese calibre e que non me volve ver, eh? A min Fito chámame todos os días por teléfono, pero se estamos enfadados, varias veces. Anda, vai buscala e déixate de marear a cabeza con pardal. Viriato, ten razón. Hai cosas que se deixan pasar, quedan aí e logo non se perdoan na vida. Claro, aquí esperas. Que si xa demasiado tarde, perdela para sempre. Anda. Veña, Carlos. Sí, pois vou falar con ela. Eso. E que sexo que Deus queira. O reparto de terras é equitativo, non? As terras están pegadas. Cal é o problema? Disculpen un momentiño. Agora vou, Todo ben, non? Estupendamente. Igual que hai 2 horas. É que a túa retórica valiucho de algo ou non? Na facultade non ensinan a tratar con túzaros. Se queres, paso o teléfono dun amigo que foi casco azul. Ti sigue rindo. Un minuto máis e doulles comazo. Pero se ni sequera se lles oiu botar un berro. Pois xa podían berrar, polo menos descargaba a tensión. É que son como mulas. Dígoche que non aguanto máis, Se non te ves capacitada sempre, podemos pedir axuda. A quen? Ao Santo Xo? A Carlos, nunha ocasión touriou con eles e conseguiu que chegasen a un acordo. E que fixo? Ensinoulle Tai Chi? Intentou resoar con eles. E xa sabes como se pon Carlos cando se quere explicar. Supoño que por non o aturar acabaron cedendo. É que a retórica de Carlos é demoledora. O que hai que facer é buscar unha solución. E de momento... De momento, a seguir trabajando como sempre. Carallo coa patroa maior, gastando os cartos Deus saben que. Mira, Petróleo, eu non teño cartos para mercar outra máquina de Claro que non os tes, non tes a maña que tes. Non está toda enferruxada, non duraría máis de 2 días, pero cos cartos do Consello, pois, se cadra podemos... E volves ao sitio, aburres a María Santísima. Aburres a María Santísima cos cartos do Consello. O Consello non pode satisfacer esa demanda. Haberá unha reserva con competencia vosa. haberá unha As reserva reservas, con déixeme falar, as reservas son as películas e son de indios, non son reservas de cartos. A última vijiña de cartos que tiña este Consello foi na atrapallada de NASA que estes e máis ti asinaste. Co pantalón deportivo, porque primeiro os turistas e despois os mariñeiros, non é? Primeiro os turistas e despois os mariñeiros. Cando dixen eu que primeiro os turistas Por e facerse despois caso da carallada da NASA, xíjate, que agora sí que teríamos Aténdeme. O Consello non investiu un can no Pantalán porque é unha iniciativa privada e eu son un alcalde democrático, creo, e teño que apoiar o carallo dos mariñeiros e o carallo dos turistas. Sobre todo se tes un bar. Se tes un bar, claro que sí, Petróleo. Sobre todo... Cambia de rumbo que por aí embarras. Non é Cambia de rumbo. Ademais, eu sempre te apoiei. Sempre estuve o teu carón, ti agora chicas. Eso non é falar, eso non é falar. Achicada tes ti a máquina. Achicada tes ti a máquina. E vouche dicir unha cousa. Vou coller a chaqueta e vou marchar daqui porque non hai con quen falar. Non hai con quen falar, claro. Entendes? E a ti ninguén che puxo unha pistola na caluja para que asinaras o da NASA. E agora ves comendo merda porque non sabes mover os cartos. Non sabes mover os cartos. Bar, cartos. se cadra movería mellor os cartos. Pero non tes un bar. Non. Ala por aí. Ala por aí. Carlos, precisamente viñate buscando. Podesme facer un favor un momentiño? Aí, agora non saber que... É que estamos aquí ao lado do xulgado. É só mirar uns papéis. Unha cousa que me está causando un problemiña. Xa, pero é que vou falar pero con non é Rosa. nada, mira, é un tema dunha herdanza que ti xa coñeces a xente. Coñécela mellor que a min. Seguro que o solucionas nun momentiño. Ai, non sei. Carlos, é que me vexo un pouco apuradiña, home. Faime este favor, anda, veña. A ver, quen son os herdeiros? Os Fraguela. Como vai? Vai. Conseguiches algo? Algo. Quédache moito? Moito. Vou buscar a Rosa. Despide ti, seguimos mañá. Ajá. Ata logo. Ata logo.
Pero rasoa, home. Non che sei, Ramón. É pola merda esa do recorte da flota pesqueira, cousas da Unión Europea. Xa, pero... Ti sobrepasa a tonelaxe. Tens que desmantelar. Canto che dan polo barco? 4 patacóns de merda. Eu douche máis. E ademais podes traballar comigo. Xa, pero mira, primeiro prefiro falar con Rosa e con Petróleo e ver o que fan os demais. Tesme que dar un pouco de tempo. Pois vai, home, vai. Pois vou. Xa volverás. Sí, son eu. Como que temos problemas? Non estaba todo amañado. A merda da tonelaxe, non? A ver agora onde merco eu máis barcos. Non, os mariñeiros non se fían de min. Só se fían de Petróleo e de Rosa. Non podemos perder o negocio cos franceses. Cala, que veñan espías. Hola, Rosiña, que tal? Viña para falar contigo. Pois abrevia que teño traballo. É polo da máquina de xeo do Porto. Ben, que lle pasa? Pois que lle vai pasar, que está moi bella e escarallouse. E ese conto que ten que ver comigo? Pois como a confraría non ten fondos e Petróleo non quere colaborar, pois eso, como ti tiñas unha na conserveira bella, se cadra con esa tirábamos. Vai a muller, vendín toda a maquinaria. Pois, daquela nada. Non sabes canto sinto, eh? Sí, son eu, Couto. Creo que a cousa xa ten amaño. Non sabes a maquinaria que tiñamos na conserveira bella? Desfeite dela, de toda, que non quede nada. Ei, que lle pasa esa cara? Nada, que últimamente todo me sae do reveso. Mira, ese solliño que? Alerxia. Xa, alerxia. A que? A solucionar problemas con Carlos? Ei, dime, que che pasou? Nada. Mira, cando chegaste da confraría non estaba chorando, eh? E agora tampouco. Rosa, ti pensas que os problemas se poden amañar guardando nun caixón? É que... Que? Que pasa? É que vou ter un neno, Belinda. E agora que lle digo a Carlos? Que vai ser pai, por exemplo. Non quero solucionar os nosos problemas porque vayamos ter un neno. Ai, pero mira, unha noticia así vale para darse conta do que é realmente importante. Tiveste unha discusión, de acordo, pero non é a fin do mundo. Se cadra tes razón, non? Claro. O fillo tamén é del. Sí, ademais as cousas non poden seguir así. Tes que falar con el, Rosa. Carlos e eu somos adultos, non? E non ten que ser polo neno porque querémonos moito, eh? Claro que sí. Vou na buscar. Ai. Mira, espera un momento que antes veu por aquí preguntando por ti. E díxenlle que estaba no Porto. Saiu correndo e seguro que non a toparte ali vai volver. Saber agora que facemos? Sen patrón maior e sen alcalde. Isto é unha vergonza. Os meus fillos teñen que comer. A Rosa, non estamos aquí para que chegue tarde, unha hora. Se cadra tamén se lle deu por montar un bar. Cando non veo é porque tería algo importante que facer, eh? Pois debería pensar tamén que os demais tamén teñen problemas. A Petróleo o qué? Non tiña que estar aquí tamén? Hache de estar na inauguración do Pantalán. E Rosa hache de estar con el. Eles de festa, escoitando a pili pampín. E nós a punto de quedar sin traballo. Pero xa hai 2 días que ainda andaba Petróleo con a roupa chea de merda por aí recollendo peixe dos pesqueiros, home. Pero... non chegaba o poder, pero tamén... En canto chegan o poder, xa esquecen de onde viñeron. Agora só se interesa polo que se pesca coa jarabata posta. Vai, dixo-lhe o poto ao caldeiro. O caico a ir por non estar xordo, Ramón. Ois, que eu estou aquí dando o callo, eh? Non como outros que andan por aí paseando en yate. Isto vai vir ben a Ramón. Está desexando aumentar os seus contactos con xente de máis cartos que el. Pero vai ser difícil, eh? Non creo que haxa moita xente que garde tantos cartos no colchón como el. Vai, pois aquí estamos os que estamos, non? Inaugurando esta maravilla de Pantalán que temos en Porto Sás, non? Que flote como ao corcho un lotazo de anos.
é que veñan un lotazo tamén de veleiros de buques do que quieran os turistas, non? Porque é o que estamos facendo aquí en Porto Sás, promocionando un pouco o turismo, non? Porque, sen dúbida, Porto Sás ha de ser a vila máis importante do mundo. E ala vou con aquel da cinta, veña. Raca! Raca inaugurado, lo! Veñase champán! Veñase champán, lo! Ya está, A ver aí, copas! Rosa, teño que falar contigo. Desculpade. Eu tamén. Pero onde estabas? Que levo-te buscando todo o día. A min secuestroume Isabela para que lle botase unha man no xulgado, porque ela sola non podía. Non te preocupes, o que eu tive moi ocupada coa máquina de xeo. Si, non, a min tamén me levou moito tempo, porque é un caso complicadísimo. Os Fraguela que non se poñen de acordo. Si, teño que dicirche algo. Eu vinte buscar, que pasa que xa marcharas. Díxome Belinda que marcharas no Porto. Eu fun ata ali, non estabas, volvín correndo. Carlos, que é moi importante. Ros, o que? Que fais aquí, Ros? Estás montando unha moi gorda na cofraría, Están todos moi cabreados. E por riba ti non apareces, nin petróleo. Os mariñeiros están que os como e chispo. Carlos, marchaches os Fraguela, non nos citaches para mañán e non se dan posto de acordo coa hora. Eu teño medo que se monte unha peor mentras agardan por min. Pitusa quedou ali a... Xa está ben! Que non aguanto máis. Ti máis eu xa falaremos. Merda. Mañá xoito no xulgado. Vos parecedes rapaces, non? É que non sabedes cando molestades. Home. Bos días, Carlos. Bos días. Véñote buscar para ir ao xulgado. Non facía falta sair só. Xa, pero é que tamén che quería pedir desculpas. Sei que onte non era o mellor momento para falar. A verdade é que non. Sinto moito. Eu non quería causar máis problemas. Esquece, non é culpa túa. Mira, se queres, deixámolo dos Fraguela. A nos estás nos axudando moito, pero o máis importante é o que... As cousas ian sair igual de todos os xeitos. Veña, vamos. Que antes comecemos, antes rematamos. Eu tiña aquí disfrazado de vikingo. Disfrazado de vikingo era como tiña que ir eu, Que non hai outra, home. Hola. Hola, guapas. Mira para papá. Anda, que... Cálmate, papi. Pasa unha entrevista. Non te van xulgar. Mira, prefiro 25.000 veces un xuizo. Sí. 25.000 veces, Antes que unha entrevista na televisión. Inda por riba, Rosa, eu non sei que tan. Botas a min, seguido. Botas a min. Non exaxeres, sí. Ademais, terás un motivo para estar así. Os motivos, eu xa sei cal son os motivos desta, Entendes? Esta non... Eu non podo facer nada. No da máquina de frisar. Non podo facer nada. No da máquina de frisar. Non podo. Que pasa? Ten mijiñas? Nas entendedeiras, ten mijiñas? E ás veces a vida é máis complicado do que parece. Rosa mellor non ten a cabeza onde a... Xa sei que me estás dicindo. Que discutiron, moi ben. Discutiron. Carlos e Rosa discutiron. Entendes? Que ti e máis eu tamén discutimos. E máis, eu non che quero trabar no pescozo. Mira, Carmiña, teu pai, que cree que sabe todos os problemas da xente. Non fales con Carmiña, Carmiña non ten nada que ver, entendes? Eu, pois mira, está confundindo as cousas. Porque está confundindo o amigo co alcalde, a min tocoume ser alcalde. E que llemos facer? Non se pode misturar o laboral co persoal. E non hai máis. Ven acá. E non hai máis, xa vou, espera, que estou co memelo desta. Vouche pedir unha cousa. Pórtate ben con ela, sí? Veña, prométocho. Seguro? Ai, lindiña, touche dicindo que sí, touche dicindo que sí. Porque Rosa é a tua amiga, verdade? Claro que é a miña amiga, quero lle moi ben, xa o sabes.
Por eso. Entón, ás veces hai que facer cousas polos amigos sen pedir nada a cambio. Pero a ver, Santa Lindiña de Calcuta, que? Tens que ser comprensivo con Rosa. Teño que ser comprensivo con Rosa. Por que? Porque? Vai ter un bebé. Como? Que vai ter un bebé, sí. Veña. Sí, sí, sí. Por eso está así comigo, porque vai ter un bebé. Ainda non nos sabe ninguén. Non nos sabe ninguén, eh? Pórtate ben con ela, pero non nos digas a ninguén. Home, eu de portarme ben, intentarei, non? Pero non contarlle a ninguén, Non nos sabe nin Carlos, así que... Non, yo contaré. Nada de nada. Boa sorte na entrevista. E nada de nada, eh? Hasta logo. Auriño. Veña. Xa sei que as terras son importantes, pero o testamento deixa un reparto equitativo, non? E se é polo valor sentimental, vos non sodes unha familia. Pois os problemas das familias solucionanse falando, eh? Venga, a miña moza máis eu atravesamos un mal momento. Isto é demasiado para Carlos. Estálle afectando moito. Non é polo caso, está mal con Rosa. Por eso, non debín deixar que seguira coa mediación. Xa bastante ten co seu. Por iso estamos aquí. Se cadra veñe ben. Cando tes problemas, o mellor é entreterse cos dos outros para non lle dar tantas voltas aos teus. Pois vai a diversión lle fomos buscar. Ai, nas peores. Sí. Carlos, que? Que mala cara tes, home. Non cho digo... Non o tomes como nada persoal, pero é que... Mira, se non das, deixao. Podemos buscar outra forma de solucionalo. Volves a entrar. Pobre. Forza de vontade non lle falta, eh? Paciencia, Isabela. Chámase paciencia. Onte Portosás estivo de festa. O noso alcalde inaugurou o novo Pantalán. Pódenos explicar cales foron os motivos que impulsaron esta novidade? Muller, dicir que o Pantalán inaugurámoslo todos e dicir tamén que os pantaláns non son novidade ninguna no noso país. Ben, Portosás é unha vila mariñeira, pero non podemos esquecer que está tendo moitos problemas o sector mariñeiro. O Consello está traballando nestos problemas con moita firmeza, pero hai a outra cara da moeda que é o sector turístico que pode ser un avance que hai que traballar nel. Sí, eso está claro, pero que vai facer co problema dos mariñeiros? Porque a máquina de xeo non funciona. A máquina de xeo non está traballando. Certo, temos constancia, pero dicir que o Consello, aínda que está traballando no problema, non ten unha competencia directa nas infraestructuras do porto. Isto é un tema que depende da confraría. Sabe vostede que moitos mariñeiros pensan que se está esquecendo das súas raíces? Non sei, as miñas raíces están aí, sempre estarán aí. Ben, hai un sector dos mariñeiros que son ganas de tocar, de incordiar. Non sei, dicir que o turismo pode ser un avance, que o turismo pode ser un beneficio, que vai beneficiar a todo Portosás, pois mariñeiros incluídos, este sector dos mariñeiros que non quere ver isto. Pero un goberno para todos non potencia só un sector da vila, senón que tenta potenciar todos os sectores. Home, evidentemente, Brais, evidentemente... Un momentiño. Non pensa, sinceramente, que vostede está cargando moito os esforzos na hostelería? No turismo, no turismo, estamos falando do turismo. Home, eu son unha persoa que penso que carga esforzos en todo o que fai. Agora, se con esta pregunta, con este bombardeo que estou recibindo, estamos falando de cartos, eu non estou cargando cartos en ningún sitio. Os presupostos de Portosás foron admitidos, repartidos, escollidos, no seu momento están aprobados, están aí, podedes acudir a eles cando que irades. Non cree que está sendo un pouco ríxido? Portosás nunca fui gobernado así, hai moita xente que... Neniña, Paula, eu fui escollido democráticamente en Portosás, estou tomando decisións democráticas, non sei, non entendo nada. Aí está un exemplo, o campo da Sariña, houve unha polémica que non tiña agarradeiras, e aí está hoxe a polémica do campo da Sariña, que non era tal polémica. Estamos de acordo, pero todo o mundo pode equivocarse.
Evidentemente, todo o mundo pode equivocarse. De feito, Brais, ti és unha potencia equivocándote. Todo o mundo... É que non sei, sí, ben, en definitiva, podo equivocarme, pero ben, non... o noso tempo rematou. Velaí, xa escuitaron as opinións do noso alcalde Celso Puja. Cada quen que obre en consecuencia. A resposta final non a ten el, senón a súa propia capacidade crítica. Unha industria en aumento. Ui, ponte quieta, Pepe Landstrom. Con isto ímonos facer ricos, petróleo? Ti que tan listísima és ela que vai facer unha carreira ali de direito, miña... E non te das de conta que isto non é cousa dos turistas, che? Xa. Xa é así, ti biches hoxe aquí algo mariñeiro, biches, entendes? E estas monas, o que están facendo... Estánme facendo unha chantaxe. Boicot. Bueno, tirando a boicot. Ti estás te quedando comigo. Papito, coítame tranquilo, Xa lle pasará. Eu estou tranquilo de todo, pero... Non é así, é que non é así. Non é así, entende? Non é xusto. E logo dará má razón, como na Sariña, xa veredes. Non lle dá máis voltas, non lle dá máis voltas. Estou palillando, non lle estou dando voltas, estou palillando un pouco ese hit. Ei, Carlos. Ora. Poñédeme unha caña. Agora mesmo. Que? Como vai todo? Veño agora mesmo do xulgado, unha cousa de tolos. Rosa? Marchou para a confraría. Marcho eu tamén, mira unha cousa. Bueno, marcho, vou falar con ese jando, que son jando, home, é o que son... Que? Tranquilo, pa. Tranquilo como morriu, lindiña, tranquilo como morriu. Neno, xa lle dixo a esta que estás aquí. Hola. Hola. Hola, Carlos está adentro. Dentro están as feras. Carlos foite buscar o petróleo, non o biches? Non. É que cando unha cousa vai mal, van mal todas. Tranquila, muller, xa verás como todo se amaña. Carlos está moi preocupado. Leva 2 días con a cara horrible e non fai máis que buscarte. Xa, eu agora teño unha reunión na confraría, así que... Se o vedes xa... Sí, non te preocupes. Xa lle dixo que o andabas buscando. Ata loguiño. Ai, que parella. Andan os dous tolos por facer as paces. Ves as leguas que non é nada, Eso dilo ti. Mira os Fraguela. Levan discutindo toda a vida e morrerán así. Hai xente que o precisa para vivir, muller. Vexoche moi posta en temas de parella. Se queres, igual che deixan facer de mediadora. Eu non dixen que soubera como solucionalo. Pero a mellor tes ti algunha ideiña, unha muller con tantos pretendentes. Eu dixoche unha cousa, meu home. Estou convencido, é que estou convencido de que non lle estou facendo mal a ninguén, Curriolo? Convencido, mas estás equivocado. Curriolo. Eu non teño competencia na máquina de frisar, entendes? Eso depende da confraría. É un tema que depende da confraría, non do Consello. Podo reunirme con Rosa, ir aos bancos, o que queirades... Che. Ti apoias o pantalán dos iates, non? E mentres nós que? Temosles que dar vacacións ás marajotas. O pantalán é un feito, unha cousa boa. Nin lle quita o pan aos mariñeiros, nin lle dá o pan aos mariñeiros. Para co pantalán xa! O que pasa é que ti, cando vas nun veleiro, xa te crees como se foras un señoritanjo da GC. Pero a ver, compadre, ti onde saliches, Eu saín do mesmo sitio que a ti, Curriolo. Certo. Vale, por eso estás de alcalde, non? Porque eras mariñeiro. A que si, pues a nós faz non falta unha persoa humilde, que fixera algo ben por nós, que mirara por nós. E non un monicreque que cambia as botas de pescar por zapatos de charol. Charol, lévalo ti que saberás ti de mariñeiros. Cando saíches ti ao mar? Mentres ti tomas champaña, nós non temos nin praxeo. O Consello é unha cousa democrática. Democrática! Eu teño que gobernar pos bichicomos, pos mariñeiros e para María Santísima. Sí, home, sí. E a ti xa che vale, Gastar os cartiños nunha nasa xigante. Dixen algo, Ramón, pois daquela déixame tranquiliña, que xa teño outra a bordo, Ve, aquí pasa unha cousa, entendes? Aquí pasa unha cousa. Vos tedes que entender que Portosás non só é unha vila de mariñeiros, entendes? Aquí hai máis xente, hai labradores, hai patenas, hai máis cousas. Pero que fixeches ti polos mariñeiros se queres acabar con eles? Vouche dicir como, mira, vounos meter nun cuarto. A todos os mariñeiros de Portosás vounos meter nun cuarto. E despois plantolle lume. Sabes que che dixo? De que fala? Que che deixo casado. Vas ir ti soiño mar si queres. Eu non quero andar con alguén que lle importa unha merda. Entendes? Así que quedo en terra. Eu tamén. Se pensas que os mariñeiros non valen nada,
Non mereces ter ningún ao teu lado. Quédache para facer móveis de diseño, si queres. Suso, Manfio! Vouche facer un vídeo, home, para que vayas lavando nos xoguetes un pouco. É máis no buzo. Deixaos ir, home, deixaos ir. Non sei, o mellor pasámonos un pouco, non? Fixestes ben, foi unha boa lesión. Non sei que che diga, Ou se está cos mariñeiros ou se está contra eles, non hai medias tintas. Home, sí, pero... Eu logo fai nada con el toda a vida, che. Pero traballo non che vai faltar. Ti és un bon mariñeiro e Suso tamén. E como imos facer? Largalo o aparello desde unha lancha de goma? Non vos preocupedes, eu necesito xente. Se Petróleo non vos sabe valorar, eu sí. Xa, pero... Petróleo xa ten dabondo co bar e co consello. Se queredes traballar comigo, tedes traballo seguro. Bueno, gracias, pero... Veña, vamos ao porto. A ver se a Petróleo lle gusta a festa que lle temos preparada. Estás como aos lagartos, Petróleo. Ves da confraría? Veña, home, veña da confraría. Sabes o que vou facer eu ca confraría? Vou comprar 2 bombas atómicas e vou nas gastar ali na confraría. E xa está. Ai, estaba Rosa, estaba Rosa ali. Esquecime de lle dicir nada, desculpa. Pero tes a... No, sí, xa iría a probar, supoño. É que é triste, home. O de Ramón é triste, digo cheo, porque... É triste, debe estar, eu que sei, só na vida, está sozinho, que eu polo menos tiño, entendes? Estamos ben, temos... Eu tiño Carminha, tiño a Lindiña. Ti tes só aquilo que tes que a caravana, que tiñas que miralo, porque, claro, estando Rosa na situación na que está Rosa... En que situación? Na situación, vaya, na situación que está na confraría, Rosa, que... Pero que pasa, está enferma? Non, enferma non está, non é nada malo. Aquela porque dixeches... Eu non che dixe nada, Eu dixen o aquel da situación. Petróleo, estás me poñendo nervioso, É que está preñada, Rosa, pero ti non o podes saber, porque dixo-mo Lindiña, e Lindiña está con Rosa, así que cando vexes a Rosa innovar, non lle fales. Montaron unha que nin diola, eu como unha parva. Era a única que podía calmar un pouco a cousa e non abrín a boca. Rosa. Hostia. Imos ser moi felices. Xa verás, imos ter unha casiña, sí. Con xardín, con floriñas e con todo. Rosa, eu quérote. Quero que esteamos toda a vida xuntos, vale? Ti, eu e o neno, claro. Sempre os tres xuntiños. Sempre, vale? Xa, Carlos, pero os nosos problemas non se van solucionar por ter un bebé. Rosa... Non, eu tamén che quero, É moito, pero un neno non ten por que sufrir por culpa dos nosos problemas e eu tampouco quero que... Eu quérote con bebé ou sen mí. Xa, pero non é suficiente. Temos moito que falar, Equivoqueime, sei, no, Rosa, equivoqueime, pero... Xa verás, os problemas van desaparecer. Sí. Non sei como, pero voucho demostrar, de verdade. Rosa, era Suso. Que foses o pantalán que estaban os mariñeiros coas gamelas. É algo dunha folga. Aí está ben, amarra. E que non se poña ningún bar contra as gamelas, E vos, veña, sentade no pantalán. Podes explicar cales foron os motivos que impulsaron os mariñeiros para facer esta protesta? Sí, vaya. En principio viñemos para chamar a atención do Consello pola falta de apoio que ten o noso traballo. E máis para chamar a atención dos mariñeiros que vivimos do mar, e non dos que o utilizan para se divertiren. Gracias. Non sabía que te defenderas tamén diante dun micro. Home, muller, eu calquera terra que me poña se defendeme, ben, non é moito. A ver, que facedes, Tades tolos ou que? Así non ides conseguir nada, deixade que un negocie. Sí, muller, sí, negociar como ata agora, non? A ver, Curriola, Ramonazo, que isto é un pantalán. Aquí amarra que empaja, entendes? Non hai outra. A que estamos xogando, Currioliño? A que estamos xogando, meu home? Nós, en principio, viñámonos a divertir un pouquiño, entendes? Sí. Iso, como vai agora lá? Como está agora? Que cho dixei? Porque se quere vamos a dar un paseño todos por la ría, e costeando, vamos beireando todo por aí, e a tardiña miramos como se pon o sol. Si queres, si queres. Non, home, non me apetece, que non...
E a canto estarán as multas? Porque empezan a multar aquí a xente e tedes que estar aforrando toda a vosa puta vida. E a vederas de cobrar en chapas de cervexa, me parece a min. Sí, señor. Caralludo, caralludo. Alguén trouxe a merenda? Ti, cala. Veña, chacadevos aquí un momentiño. Tens que vir ato xulgado. É imposible. Tes algo moi importante que facer? Sí. O que? Non sei, pero algo teño que facer. Mentres o pensas, ven un momentiño, porque como non chegabas, Sabela puxo a mediar cos Fragela e agora está no medio de carme xente que se queren pegar. Pitusa, logo, agora teño un asunto moi importante, Rosa, mira, xa o sei, Carlos, pero é só separalos, só, porque senón matan a Sabela. Os Fraguelas seguen co do suizo. Carlos anda como alma en pena, xa non sabe que facerlles. Vaya novidade. Se soubese que facer, meteríase menos na vida dos demais e preocuparíase máis pola súa. Ai, mira ti que a fui falar. Eu non ando dando espectáculos polos bares. Sabe o todo por tosás. E seguro que ti niso non tes nada que ver. Eu non me meto na vida de ninguén. Non. Pero a quen se lle ocorre deixar un fillo sen pai? Esta Rosa non ten cabeza ninguna. E outras teñena para adornar. Mira, Loli, desde cando entendes ti tanto de fillos? Eu desde nunca, pero un fillo non se pode criar sen pai. Ai, non? E logo como nos amañamos outras? Muller, a tía que non che quedou outra. Pois ti non te preocupes por Rosa máis por Carlos, que a súa vida nada de arreglar sen ti. Pois non sei eu. Porque cando non amañaron co do pequeno, e agora andan todo o día rifando. Onte mesmo vino Mira, Loli, iso que che medra no nariz é unha verruga. Porque entón esa vasoira para sair voando, verdade? Desgraciado! Mamá deixou matar a min! Eu que o dei na toda a vida! Cala, tío, cálate! Carlos, Carlos, cuidado! Vou te dar para A calar todo o mundo, Espero que saiba que facer. Eu tamén o espero. Estásme perseguindo. Voulle dicir a liñiña que me estás perseguindo. Veña, Petróleo, non fajas eso, que é unha multa moi grande para eles, é moi grande para eles. Non hai volta atrás, non hai volta atrás, non hai volta... Pero se tampouco é para tanto, seguro que quitan as jamelas de aí e todo volve... Pero que van quitar, home? Que estar facendo por incordiarse? Bueno, é unha falta de respeto, están pasando por riba de min. Eu, como político, non me podo permitir que pasen por riba de min. Ti que... Entra! Mira, eu non é por meterme onde non me chaman. Métete, a Pero ver. faz moi mal poñéndolles unha multa porque é que non vas solucionar nada ainda. Pero a ver, Marlín, dime, non me mintas, esta xente está facendo as cousas por unha loita de intereses, non. Están facendo por tocar os... Non, o único que vas conseguir é que che odin. Coa xente hai que falar. Falar, hai que falar, máis ainda, por aí, pim, pum, estou cheo de falar. Estou cheo de falar. Escuita, son os teus amigos. Non teñen máquina de xeo. Fala con esta. Fala con Confraría. Fala con Confraría. Mira, a cousa é... Sentade. A cousa é a seguinte. Sí. Eles quitan o aquel, non hai multa. Quitan as lanchas, non hai multa. Se non hai multa, é que non hai outra. Entendes? Non vou ceder. O que vos estou dicindo é que eu non vou ceder. Ben, pois, daquela mañá seguimos falando e xa arranxamos todo, vale? Veña, pois, ata mañá logo. Ata mañá. Ata mañá. Ata logo. Que pasou? Está todo solucionado. Como? Chegaron a un acordo. Que acordo? Van vender as terras e repartir os cartos. Pois a ver agora en que se meten, porque estes empreitos non viven tranquilos. Pero que lles dixeches? Segredo profesional. Pero algo farías para que cambiaran de opinión. Pódese dicir que lles fixen unha oferta que non podían rexeitar. Menos mal. Eu xa te estaba vendo con pé na tumba, Ás veces, Pitusa, non sabemos que é o que nos pode solucionar a vida. Veña, ata logo.
Hola, Petróleo. Miña nai. Ramonazo con unha carpeta. Veño falar contigo polo asunto dos mariñeiros. Agora estás de enlace sindical, ó? Hai que facer de todo, rapaz. Pois, non sei, o asunto dos mariñeiros, Ramonazo, se quitan as jamelas non hai multa, e despois eu comprométome a falar con Rosa do aquel da máquina de xeo e máis, non? Esquecete de Rosa. Non hai nada que amañar. Está nunha cuneta, Rosa. Mira. Este é o talón para pagar a multa. Xa me dará o recibo. E este é para pagar a máquina de xeo. E ademais, aquí están os contratos dos teus antigos tripulantes. Asinados por Manjue e por Suso. Así é como se fan as cousas, rapaz. Xa se me esquecía. Isto é para ti. Pro estrés. Amor ilustrísimo. Xa, pois, gracias pola información, Petróleo. Veña. Que? Couto, que xa fixo unha das súas. Bajouno todo el, a ver que quere. Ai, o tempo xa o dirá. Seguro que nada, non. Eu deixei que pasara todo isto e non estiven ao lado dos mariñeiros. Tranquila, Rosa, tranquila. É que non podes deixar os teus problemas e dedicar todo o teu tempo a ser patroa. Ademais, o momento non era mellor. E Ramón non é tan malo. Belinda. En ocasións ten demostrado que pode ser... Couto nunca deu puntadas en fío. Ai, mira. E agora non vai ser unha sesión, así que... Hola. Hola. Necesito que veñas comigo. Carlos, xa che dixen que non... Rosa, prometinche que te ia demostrar algo, non? Pois escoítame, ainda que só sexa por unha vez, vale? Está ben. Ven. Onde? Xa verás. Onde estamos? Agora verás. Oe, Xomar, oe, Carlos, aínda que me tires polos cantís non vas mostrar nada, Tranquila, muller, xa chegamos. Abaixo. Cuidado. Así é como me demostras canto me queres. Isto é só unha pequena parte, Algo moi provisional. Señorita, acaba de entrar vostede na súa futura casa. Non son. Codiña. É porque non me dixeches nada, ou? Xurdiu. Compreina para amañar un pequeno problema de ratas. Pero se non che gusta... Non, Carlos. É precioso. Mira, este é o cuarto dos nenos. Ei. De nenos nada, Do neno. Xa, pero iso de momento, mira. Aquí teñen o verde. Aí o verde. Sí, e aquí un baúl para xoguetes. E aquí a cheminea. Para quentar o cuarto. Para secalo ben, que non teña humidade. Que xa sabes que na beira do mar sempre hai humidade. E logo as paredes pues, están enchoupadas. Mira, fala cos franceses e gáñame un pouco máis de tempo. Sí, as cousas van ben, moi ben. Petróleo Rosa, que máis ten o que digan eles? O importante é que agora os mariñeiros están comigo. Sí,